buenos días. Viño enseñar la horta. E como non podo pasar sin botarle la mão á erva, pois ocorreu-se-me enseñarvos que erva é. Moitos de nós xa sabemos, e dos que das miñas compañeiras tamén. Pero isto é dichosa erva da fame, que non hai que na quite dos cultivos. É pegañosa a mazo. Ten unha flor preciosa, é. Pero, mira, non... Que non, que sea por moi bonita que sea, vou na tirar así. Alá. Agora sigo-vos. Vou-vos enseñar... Aquí están os cherries negros. Estes son os primeiros que vamos enseñar, pero vamos enseñar moitos por aí abaixo. Esta é unha planta, aí hai outra. Non poñemos máis porque, como vedes, hai suficiente. Aquí hai outra clase. Todo por aquí son os mesmos. E todas estas dúas filas son igual. Agora aquí partimos pa outra clase. Estes son... Creo que orais, pero non estou moi fija. Bueno, xa vos lo direi. Aquí, este creo que é negro. É negro máis verde, pero chaman o tomate negro. Aquí hai máis. Estes son uns cherries, que non sei como se chaman, pero viñeron de Holanda. Mirad que bonitos son. E son moi ricos tamén. Que hai algún que hai por aí que, bueno, non dou nada por ele, pero por ter variedade. Pero este é moi bonito e moi rico. Esta clase é a mesma clase que é aquela. Mirade, este tomate, cando estea maduro, pasa ben dun quilo. Pero non sei o que, porque teño que andar a modiño se non cae a planta con ele. Isto é un enorme. Isto dá unha comida para 4 ou 5 sin pasar fame. E aquí hai outros que viñeron tamén de Holanda. Estes son verdes. Así que se van madurando... E poñes un pouquinho máis amarillos, pero total, casi quedan verdes igual. Aquí hai outros cherries. Estes deben ser amarillos. Vexo yo o color amarelo. E aquí están os azules. Mirad que cousa máis bonita. Eu tamén vou dicir que son bonitos. Crianse así en ramas, pa baixo. Mira. Para poñerse maduros, entonces poñense un pouco morados pola punta, pero así por detrás, polo revés, ou polo dreito, como lle queirades dicir, son azul marino. E son ricos, eu tamén os comín e tamén están bons. Pero como hai tantas cousas para probar, casi que non dou feito, eu como pouco, podo meter calquera que non arruino en aire. E quedaron-nos os pimentos sin ver. Vamos ver pimentos. Despois enseño-vos a variedade dos tomates que xa están apañados. Estes pimentos viñeron de Palma de Mallorca. Mirad que rabos máis chulos. Eu non sei como... Estas chabellas para que sirven? Comémoles, se saben ben, pero estas son as que se ven enrastradas nos restaurantes, enrastranas e poñenos máis ben de adorno, pero comer comense, eh? Son bonitos de verdad. E ora hainos aquí, que son de pimentón. Estes deixanse madurar, e despois hai que secalos, e despois moense, e son de pimentón, de adobar as cousas, despois é polvo. Non sei como se moen, ainda temos que seguir mirando o proceso, pero son deses. E despois hai un morrón rojo, de sempre. Aí unha pila deles, todos metidos por medio da planta. E aquí o morrón amarillo. Vedes, aquí tedes a cesta, donde están as variedades dos tomates, que vos vou dicir cales son. Vale. Bueno, este non é un tomate, é o pimento que vistes ali antes. Xa vedes que é considerable. E agora enseño-vos os tomates. Este é o cherry amarillo. Este é o tomate orange. Este é o tomate rosa. Este é o ananá. Este é a tomatina navarra.
Este é o tres puntas. Este o tomate verde, que para madurar ponse un pouco amarillo. E mentre non se madura está verde, máis verde por aquí, é un pouco máis claro por onde é amarillo agora. Este é o tomate azul. Este chegaronnos por dúas vías. Un deu nun rapaz que anda polo mundo enteiro facendo cousas e sabía que nos gustaba poñer todos estes e trouxenos a semente. E outro chegou da Holanda e resultou que era o mismo. Pero agradecémoslle de corazón porque os dous o trouxeron con moito cariño. Este é tomate ruso. E este é o Robin. Este é o cherry negro. Este é o cumato. Este diz que hai que pronunciar en inglés, eu non sei. Este, así que é o pin tagger ou algo así. Ou, bueno, non sei dicir. É este. E xa está. Hai toda a variedade que é, creo que son 13 variedades. Témolo presentado, que queira comprar a cesta tamén se lle vende. Por hoxe xa vos deixo, porque creo que isto valeu a pena miralo. Un día teño que explicar desde un principio como se traballan as cousas, que todo o mundo o pide. Non se me ocorría a min pensar que a xente non sabía cavar na terra. Pois non, teño que cavar a terra e ver como se cava desde un principio, como se prepara e despois como se prepara todo para poñer as plantas. Así que un día que teña gana e poder, fareino. Este ano o mellor non, pero po ano, se Dios me deixa, sí. Así que moitos bicos, este outro día, que nos veremos. Chao.